As dúbidas sobre quen será o vindeiro alcalde de Poio seguen enriba da mesa, aínda que parece que nas últimas horas a balanza decatouse máis do lado de Luciano Sobral que de Ángel Moldes. A chave dende o pasado 26 de maio a ten ela, Silvia Díaz, que parece que tras reunirse co resto de partidos abriu as portas a un posible tripartito co BNG e co Partido Socialista. Sendo como somos unha organización política de esquerda, pensamos que o coherente é intentar chegar a algún acordo e algunha negociación con ese bloque de esquerdas que tamén tivo fixo unha suma de 8 concelleiros nos resultados das pasadas eleccións. O obxectivo de Avante Poio é rexenerar o Concello, un obxectivo que, segundo Silvia Díaz, só é posible se se fai dende a esquerda. Primeiramente, o compromiso coa rexeneración. Hai moitísimas cousas que hai que sanear e moitos vicios adquiridos nestes últimos anos que hai que empezar a reverter esas tendencias. Outra dos eixes fundamentais vai a ser a transparencia, tanto de cara aos veciños da xestión do equipo de goberno como tamén de cara á oposición. Pensamos que a toma de decisións ten que ser moito máis consensuada e transparente. E, en terceiro lugar, optimizar o funcionamento do Concello de Poio. O BNG, o PSOE e Avante Poio mantiveron esta tarde unha reunión conxunta, un feito que demostra que Silvia Díaz descartou xa a posibilidade de chegar a un acordo co Partido Popular. Tivemos esa conversa a semana pasada con Ángel Moldes, o cabeza de lista do Partido Popular, pero Avante Poio é un partido que se enmarca claramente na esquerda, no noso caso na esquerda renovadora, e pensamos que a nosa obriga é intentar chegar a algún tipo de acordo, se é posible, e o comprobaremos esta tarde con Bloque e con PSOE. Silvia Díaz está convencida de que a rexeneración dende a esquerda é posible e asegura que dende Avante Poio loitarán para converterse nos motores do cambio no goberno municipal.